Pasaba das 8 desta mañá cando o persoal de Portos de Galicia alertaba dos sucesos equipos de emerxencias. O pesqueiro María Estefanía, que se atopaba atracado no Peirao, foise a pique. Polo de agora descoñécense as causas do afundimento, aínda que todo apunta a que puidera deberse á súa falla de mantemento, xa que o buque presentaba un importante estado de deterioro, ao levar xa varios anos fora de servizo. A consecuencia do suceso produciuse un pequeno vertido de hidrocarburos procedentes do interior do propio barco, polo que se procedeu a despregar unha barreira anticontaminación e material absorbente para tratar de conter a mancha e evitar así un dano medioambiental maior.